Benvidos a todos, veciños, amigos, a esta concentración para buscar a unión da xente neste día para loitar contra isto que temos nós aquí todo de arredor. Empecemos por un minuto de silencio, por favor, por todo o que leva ardido e morto na nosa terra estes días. Pois no día de hoxe concentrámonos aquí todos os amantes desta terriña para buscar a unión, para facer a forza para isto non se volva a repetir. Todos temos no sentimento un Xurés vivo. Damos as gracias a todos os que levan loitado para apagar todo este lume, que isto foi unha locura, todo o que leva ardido nestas xornadas de día e noite, e todo o que ten estado aí detrás do lume, tanto veciños como todos os medios que viñeron aquí a tratar de deter esta desfeita. En principio, isto é unha posta en marcha dunhos arboliños que temos aí para plantar para un futuro. É unha unión de todas as forzas sin signo político, sin ter en conta fronteiras, porque os de alá están vivindo a mesma situación que a nós, e somos todos os mesmos, sin ter en conta... Estamos cá. Estamos, benvidos a todos. Sin ter en conta concellos, ideoloxías, somos todos o mismo e todos queremos o mismo, non é certo? Certo. Bueno, trátase simplemente dunha manifestación de sentimento. A partir de aquí ten que salir unha mesa de traballo para pôr en conxunto todo o que teñamos que aportar de por que pasou isto, por que chegamos a estas situacións, por que non funcionan os medios de prevención, por que todos os porqués, todas as causas, por que nós non fixemos os deberes todas as veces que ten ardido estas anteriores anos, todas as queimas que ten habido, para evitar que isto volva a pasar, e que hoxe sea o día no que de verdad vamos a estar todos aquí con ese sentimento. Vamos a crear a maneira de unirnos todos para que isto non volva a pasar. Isto ten que ser un nunca máis por un Xurés vivo. De acordo? De acordo. Sí. Ben, ahora que? Vou a ler unha reflexión dun veciño que expuxo na páxina da Maxia do Xurés a súa idea, reflexión sobre o que aconteceu, sobre o que pode ser isto, e que compartimos a nosa asociación Axugue, que é unha asociación de xuresianos xeresianos. É unha asociación de todo o que queira participar por o ben e por o progreso da nosa comarca, unha asociación con miras sobre todo principalmente medioambientais, nas que vimos de facer fai pouquiño tempo, por exemplo, a andaina nocturna ao Foxo do Lobo, na que tentamos promocionar, cuidar e preservar a nosa terra e o noso medio ambiente. Nesta vez este amigo fixo aquí a reflexión que nos englobaba a todos o noso sentir e queremos expresala hoxe aquí. Cando se buscan os orixes dunha festa, dunha tradición ou cualquier celebración popular etnográfica, non é raro encontrar que comenzou como a solución a un mal,
como unha medida ante unha realidade adversa, etc. A miúdo, a xente animábase a compartir, traballar, dar por un ben maior, por un ben común, por todos. Non andaban con individualismos e facíano porque xa daquelas eran sabedores de que a unión dos veciños constitúe unha forza social inigualable. Recoñezamos dunha vez a nosa lacra, a peste que leva asolagando o Xurés desde antes incluso de ser o parque. Sería fabuloso establecer a data de hoxe como o primeiro punto de inflexión popular, un día no que dixemos basta xa de lume. Xa está ben de destrución gratuita, de protagonismo para os energúmenos, de retraila, de insultos ou das penas que imputaríamos a esos malnacidos. Traballemos polo futuro, eduquemos correctamente para que non haxa trastornados, cumplamos a normativa de ter limpas as terras sen necesidade de entrar en máis razonamentos. Fagamos deste estilo de vida unha festa, sexamos así felices e condenemos ao esquecemento para toda a eternidade a aqueles que algún día nada nos deron e tanto nos arrebataron. Si podedes, por favor, de algún xeito, temos por aquí unha gaita que pode tocar un himno galego que nos engloba a todos, collernos da mão para escoitalos e pensar que de aquí vai a salir hoxe esa adicación de todos a mellorar isto, a buscar unha maneira de buscar solucións entre todos, unha mesa de traballo co goberno que saia e pôr en serio as bases dunha planificación axeitada, unha planificación de montes, unha planificación ante todo unha prevención de incendios. De escuro alume apalo no seu ben compasado monótono do teu verdor cinguido de meninos castros con fin dos verdes e valeroso chan. Non deixes que femente o escudo armencono
despertado teu sono, fogar de Breogán. Por igual neste sentimento están aquí por abaixo xa San Miguel, que imos pasar agora camiño de Entrimo, quedannos alá de frente na Serra do Leboreiro a Fraga e Parada de Monte, que loitaron con uñas e dentes para sacar adiante que non lle chegara ás casas. E imos entonces cara a Entrimo, que foi quizá o máis castigado de todos na Baixa Limia por os lumes, a facer e a repetir esta mesma situación, o mesmo homenaxe ali. É un atravesamento de toda a carretera desde aquí hasta Entrimo, que engloba todo o que é o territorio da Baixa Limia, máis todo o que está de arredor, todo o que leva ardido. O lume non entende de fronteiras.
Nunca mais! Lume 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 nunca mais!